Galegos de por vida, galegos até a morte. Hai 25 anos iniciábamos nesta terra un proxecto para normalizar o galego, particularmente nos ritos funerarios cristiáns, titulado Galegos de por vida, tamén galegos até a morte, no outono do ano 99. O proxecto formaba parte do bienio Irmandiño, 99-2000, que estaba dicindo estamos ás portas do século XXI e o Cairós o momento adecuado para facer estes cambios en Galiza, non? Entonces, Chao, sempre co seu xogo de palabras, decía, temos que pasar dunha igrexa toledana a unha igrexa galega. A razón pola igrexa se desgaleguizou foi porque se impuxo a igrexa toledana. Convocaban e apoiaban unha serie de grupos e comunidades cristiáns que era ben simplemente nomearlos. Comunidade Cristián do Menovo da Coruña, Comunidade Cristián Cristo da Vitoria de Vigo, Coordinadora de Crentes Galegos de Compostela, Centro Xuvenil Don Bosco de Ourense, Movemento Rural Cristián Galego, Mulleres Cristiáns Galegas, Asociación Solidaridade Médico Paulino, Encrucillada, Irimia, Badal, Pasantías Teolóxicas, Urca. Son listas de realidades, non son nomes que están no papel. Porque, xa digo, coñecinas todas personalmente e estuve relacionado con elas, non? E eu decía daquela, escribira nun artigo, fai falla moita esperanza para iniciar na Igrexa e na sociedade galega un novo proxecto galeguizador. Xa íbamos un pouco cansos, non? Entón, Galegos de por vida foi o feito público do bienio que acadou máis eco nos medios de comunicación, prensa e radio, ao ser asinado por galegos das máis diversas idades, profesións e instancias. E este texto decía así: manifesto que a lingua galega é a miña lingua, a lingua do pobo, o que considero pertencer e a lingua que quero que me acompañe até a morte. Que chegada a hora do meu pasamento espero que todo relativo ao meu funeral e enterro se realice exclusivamente en lingua galega e, polo tanto, pido a miña familia, as autoridades religiosas e civís e os servicios funerarios que fagan en lingua galega canto teñan que facer público ou privado, oral e escrito. E concluía que se terceiras persoas, sexan da miña familia ou autoridades religiosas e civís, tentasen impedir a realización desa miña derradeira vontade, pido a calquera outro familiar amigo que tiver coñecemento deste meu desexo que tome todas as medidas para facelo cumplir en caso de absoluta imposibilidade que faga e que se me enterre en silencio. Contundente, asinado ante notario, papel mollado e moitas... E iso firmaron primeiro en Compostela non só, pois evidentemente, o bispo Araúxo ou teólogos moi galeguistas como Torres Queiruga, curas como Manuel Espiña, etc., senón galeguistas como Díaz Pardo, Avelino Pousantelo, Xaime Illa, o empresario Ramón Castro Mila, Agustín Sisto Seco, Alfredo Conde, etc. É dicir, foi calquer cousa menos un asunto clerical, foi un asunto da sociedade galega máis consciente.